Expo Ourense acollerá o 2 e 3 de abril a primeira feira educativa, co propósito de fomentar o intercambio de experiencias, a aprendizaxe colaborativa e o fortalecemento das relacións entre os diferentes niveis de ensino e entre alumnos, centros, docentes, directores e outros expertos vinculados ao sector. E o que queremos con isto é, primeiro, manifestar, eu creo que, eu diría con orgullo, que esteamos orgullosos do traballo, do moito e bo traballo que se fai nos centros educativos. Por unha parte, cunha exposición do que son os proxectos que se fan nos centros. Na inmensa maioría dos centros educativos se fan moitísimos proxectos de gran interés, que involucran o alumnado, que son proxectos competenciales, onde os alumnos aprenden a aplicar os coñecementos que collen nas aulas, e hai algúns de altísimo nivel, en formación profesional, en enseñanza media e incluso en enseñanza primaria. Iso é moi importante, enseñar o que se fai, mostrar o que se fai a aquelas persoas que estou seguro van a visitar esta feira. E o segundo é orientar. E todos sabemos as enormes dúbidas que, sobre todo no momento de facer eleccións de tipo formativo, se lle plantexan os alumnos e, por ende, as familias. E a veces esa falta de información pois é a que incluso a veces leva a tomar decisións erróneas ou decisións que ralentizan realmente o que é acertar ca vocación dun. Bueno, pois ese é outro dos obxectivos, efectivamente, desta feira, non? O fin último é que as familias coñezan a oferta educativa dispoñible en todas as súas formas.